Serafín, indulto ya. Carlos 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 Serafín. Indulto ya. No puede ser, no puede ser. Son trabajadores. Carlos Serafín, Indulto ya. Carlos Serafín, Indulto ya. Carlos Serafín, Indulto ya. Carlos Serafín, Indulto ya. porque no son ladrón, Son trabajadores. no son ladrón, Son trabajadores. no son ladrón, Son trabajadores. que no son ladrón, Son trabajadores. que no puede ser, No puede ser. Obreros no nacionales. son ladrón, Son trabajadores. que no son ladrón, Son trabajadores. no son ladrón, Son trabajadores. que no son ladrón. Son trabajadores. Carlos Serafín, Indulto. Pola boa persistencia e pola boa presencia. Estamos un mes máis concentrados para exixirnos un indulto que faga xusticia aos compañeiros Carlos e Serafín. Un indulto que non dá chegado, malia depender única e exclusivamente dunha decisión política. Non chega por mor da dobredade de medir que utiliza o Partido Popular. O goberno de Rajoy non tivo problemas en indultar a corruptos e a policías torturadores, como vimos dicindo moitas veces, ou mesmo intentar indultar a condutores kamikazes. Pero leva casi 2 anos sin dar resposta á petición de indulto para 2 traballadores, para 2 compañeiros, condenados injustamente a 3 anos de prisión por participar nunha folga legal. Estamos fartos e fartas de berrar que Carlos e Serafín somos todos, que Carlos e Serafín non son ladróns, que son traballadores. Por iso, precisamente, o Partido Popular non os indultou aínda. Se fosen delincuentes, como os moitos que teñen carné dese partido, tedo seguro que esta situación estaría resolta. Se en lugar de participar nunha folga para reclamar melloras nun convenio, estafaran a preferentistas ou roubaran das arcas públicas, hoxe non terían que convivir coa incerteza de si finalmente terán que ingresar en prisión. Compañeras e compañeiros, estamos ás portas dunhas eleccións xerais. Temos que aproveitalas para denunciar a injusticia que o Partido Popular está a facer contra estes 2 compañeiros. Porque non só os golpean a eles, non só golpean as súas familias, golpeanos a todas e a todos nós, ao conxunto da clase traballadora, e singularmente a que está organizada sindicalmente, a que está aquí presente. Carlos e Serafín son exemplo vivo da brutal ofensiva antiobreira que padecemos nos últimos anos. Por iso non imos parar, non nos van derrotar, estaremos aquí todos os meses e o tempo que faga falta ata que lograr o indulto que por xustiza merecen estes compañeiros. Carlos e Serafín, indulto xa. Moitas grazas. ben, imos, como sempre, para rematar, uns cantos gritos máis e agradecervos a presenza e decirvos que, como todos os meses, no mes que ven, o segundo xoves, haberá concentración se non anunciamos algunha outra movilización. Así que, unha vez máis, Carlos Serafín! Indulto ya. Carlos Serafín! Indulto ya. Carlos Serafín! Indulto ya. Carlos Serafín! Indulto